Presidenta, bueno, máis alá de argumentos circulares, non avanzamos en ámbitos de concreción e de definición do que ten que ser a línea estratégica, o proxecto estratégico do IGAPE en materia de impulso económico das empresas, das pequenas empresas, que será obxeto desta comparecencia, imagino, non? Eu discrepo con que estemos a falar dun novos instrumentos financieros innovadores, porque en realidade de que estamos a falar cando falamos das liñas de axudas, non? do IGAPE. Podemos facer un repaso dos últimos proxectos Estrela, do que foi o IGAPE na trayectoria nos últimos anos. Axudas a laboratorios Nupel, industria farmacéutica, máis de 4 millóns de euros, resultado, por todos coñecidos. Alimentos lácteos, máis de 9 millóns de euros públicos, resultado, evidentemente coñecido, ruína da industria láctea e das cooperativas lácteas, fundamentalmente da provincia de Lugo. E agora, evidentemente, con estes antecedentes, se nos presenta Rozas como ese gran proxecto estrela, e se define este proxecto como un modelo de xeración de empresas tractoras. Evidentemente, cando un desterra, cando un deixa fora dun concurso a todas as empresas galegas, o que ten que decir é que as empresas que veñen de fora van a actuar como empresas tractoras das daqui. E se supón que a oposición, se supón que este grupo ten que resumir que Indra, unha das empresas adxudicatarias, vai actuar de empresa tractora. É dicir, unha empresa que vende despedir nun ere a 2.000 traballadores, unha empresa que ten 700 millóns de euros de débeda, unha empresa que sufriu unha caída accionarial do 50% do valor das súas accións nos últimos anos, a esa empresa se lle dan 20 millóns de euros para que actúe de empresa tractora. E claro, nos temos que asumir eso, máis aínda cando Indra está vinculada claramente en casos de corrupción co Partido Popular. Ben, se nos pode pedir eso, pero entenda vostede, señora Aguilera, que para nos eso é pedir moito, pedir moito. Pedir moito a estos grupos cos antecedentes que lle veño de dicir. É moi curiosa, aínda que o señor Arias nos ten acostumbrado a teorías económicas vanguardistas e variopintas, a mí me pareceu, neste caso, especialmente esa teoría que hoxe formulou, é que sí, era verdade que baixara o investimento do IGAPE porque, evidentemente, había que priorizar nun contexto de crise o gasto social. Me pareceu moi interesante, porque é todo un exercicio de reduccionismo dar a entender que os investimentos productivos para xenerar emprego, en xeneración de industria, de tecido empresarial, non é unha prioridade nun contexto de crise. Eso é moi curioso. E si, sin embargo, realizar e acometer investimentos improductivos. Podemos falar do posto exterior da Coruña, a 10 millas náuticas do porto exterior de Ferrol, cun custe de 1.000 millóns de euros. Podemos falar da Cidade da Cultura con 500 millóns de euros, podemos falar da ampliación dos 3 aeroportos, podemos falar das autoestradas, para eso sí hai fondos. Pero para apoiar as pequenas empresas, que é realmente onde reside a riqueza do noso país, e para xenerar proxectos industriales e empresariais, para eso non hai fondos porque hai que priorizar o gasto social. Xa digo que me parece unha teoría económica tremendamente vanguardista e dende logo digna do keynesianismo máis asesado, non? E o señor Aguilera, un matiz, non? O feito de que empreguemos terminoloxía anglosaxona, o xeito de que envolvamos un discurso de términos anglófonos, non convirte os desexos en realidade. O pode facer máis atractivo, pode darlle unha apariencia máis moderna, pero eso non convirte en sí mismo un objetivo en realidade. Reviste vostede o seu discurso de doing business, know-how, Jeremy, IFI, pero máis aló desa estrategia da técnica do framing, da creación de marcas sin contido, marcas baleiras de contido, nos non escoitamos ninguna aposta realmente de contido máis alá de esa, como digo, técnica do framing. Polo tanto, dendo noso punto de vista, rematamos a súa comparecencia coas mesmas incógnitas que antes que empezar, ninguna certidume, e iso non é o grave, porque, bueno, podería ser un problema de comprensión destos grupos de oposición. O problema é que seguramente os problemas que teñen os pequenos empresarios do noso país
van a seguir cronificándose durante os vindeiros anos. E iso é o realmente grave. Di vostede, e xa remato, señora presidenta, que vostede recibe no seu despacho a empresarios que lle dicen que teñen grandes planes de futuro. Se vostede fala non cos grandes empresarios de Inditex, sino cos das pequenas empresas, cos autónomos, eu creo que si lle digo que o seu día a día é un devenir de exercicio de supervivencia cotidiana, créame que non lle xa cero, porque si fala con eles, eu falo con eles, evidentemente para cadrar as contas a final de mes e a final de ano, créame que pasan serias dificultades e vostede deberá sabelo. Moitas gracias, señor Vázquez. Señor Adán, para fixar o posicionamento do BNG nesta ronda.